Ben, hola a todos e a todas e antes de nada parabéns polos 50 anos do ILGA. Podo resumir a miña etapa como bolseira no ILGA en 3 palabras, vale? A primeira delas é instituto. Pódese dicir que foi como un segundo instituto para min, como sinónimo da aprendizaxe que se fai nese tipo de institución. Foi unha das miñas primeiras etapas laborais logo de rematar a facultade, na que aprendi moito, dos compañeiros e compañeiras traballando en equipo, pero tamén dos coordinadores e coordinadoras, que foron uns compañeiros máis para nós, que nos transmitiron os seus coñecementos, pero cos que tamén compartimos momentos de café inesquecibles. A segunda das palabras é lingua. A lingua é para min sinónimo de vida. Tiven a sorte de seguir traballando sempre coa lingua, aínda despois desta etapa, e aínda sigo como técnica de normalización lingüística. Iso non hai cartos que o paguen. O amor pola lingua foi algo que no ILGA nos transmitiron de corazón. E a terceira das palabras é galega. Galega é para min sinónimo de eu, do que son, do que nos legaron no ILGA e xa antes na facultade. Galega de sentimento, de amor pola nosa terra e, sobre todo, máis importante, de respeto. Eu fui bolseira do proxecto Atlas Lingüístico Galego, do volume de plantas, e non podo estar máis orgullosa do tempo empregado en facer os mapas. Canto aprendín neses 4 anos, case, e canto me valeu. Non só me refiro á aprendizaxe como tal, senón á aprendizaxe da vida, a que marca o teu futuro e decide o que queres chegar a ser. E aquí estou na actualidade, traballo de técnica de normalización lingüística na Mancomunidade de Ordes coa nosa lingua, o galego. Son afortunada por poder dedicarme a isto e sempre lle estarei agradecida ao ILGA por darme unha das miñas primeiras oportunidades de seguir medrando co galego. Compañeiros, compañeiras, grazas por todo o tempo compartido, polos risos e confidencias dos cafés, polo voso apoio constante. Oxalá que estes 50 anos sexan moitos máis. Un saúdo para todos e todas.